Risegal é a rede galega de riscos emerxentes en seguridade alimentaria. Risegal xurde da necesidade da existencia dun panel de expertos que se preocupe dos riscos que poideran xurdir nas cadeas de alimentos comercializados en Galiza. Risegal está financiado pola Xunta de Galiza, coordinado polo CSIC e a compoñen expertos das 3 universidades galegas. Conta ademais coa colaboración da Rede Galega de Vixilancia en Saúde Pública e do Clúster Alimentario de Galicia, que engloba as principais empresas do sector alimentario galego. Un risco emerxente nos alimentos é a probabilidade de que un perigo cause dano pola súa presenza nos alimentos. Un perigo en si mesmo é calquera axente biolóxico, químico ou físico que este presente nos alimentos e que cause ese dano. Cando é un novo perigo, por exemplo, no caso das nanopartículas, cando é un perigo no que hai unha maior exposición por parte da poboación, nese senso poderíamos considerar os retardantes de chama que están en calqueira dispositivo electrónico habitual, e tamén considerase un novo risco emerxente cando se asocia a unha maior susceptibilidade da poboación a ese risco. Ese no caso dos antibióticos ou de antimicrobiáns e a resistencia a fármacos antimicrobiáns. Os riscos emerxentes están sendo impulsados por novos factores de tipo ambiental, socioeconómico, político. Son a crise económica, o envellecemento da poboación, novos hábitos de consumo, o cambio climático. Estes son os factores que están a impulsar a súa presenza. A identificación de riscos emerxentes é prioritaria tanto para as autoridades europeas en seguridade alimentaria como para as autoridades nos Estados membros da Unión. Realmente é lóxico, porque é a única maneira que temos, digamos, de adoptar medidas antes de que o risco ocurra, ¿no? É dicir, de adoptar medidas de prevención. Realmente non sabemos o que vai pasar. A única maneira de desenvolvelo é a partir de redes de coñecemento. É dicir, expertos que se unan en redes e que a súa vez formen parte de outras redes, o que se chama redes de redes. Necesítase a contribución de todos os actores da cadea de valor, dende os produtores, pasando polos transformadores, os comercializadores e, por suposto, a intervención tamén dos consumidores.